Aumenta a presión de Bruselas para prohibir o gasóleo bonificado da frota pesqueira. A Federación Galega de Confrarías considera esta medida inviable. O gasóleo utilizado polo sector pesqueiro beneficiase dunha exención no imposto sobre hidrocarburos. De momento, iso sí, porque a presión para gravar este produto chega de todas as partes de Europa. Desde Bruselas e diferentes empresas ecolóxicas están a facer todo o posible por rematar con esta bonificación. O presidente da Federación Galega de Confrarías de Pescadores, José Antonio Pérez Xieira, explica que de levarse a cabo esta medida, o sector pesqueiro chegaría ao seu fin. Se si isto for avante, que eu penso que non, que non pode ser, é imposible, Isto sería darnos a puntilla ao sector do mar, non? Isto teríamos que parar, paralizar todo, vender as empresas porque non habría empresa do mar que fora rentable si, si, si se, se le se levara a cabo esta, esta implantación que queren facer co, co tema do, do da subvención do gasoil. non? Que efectivamente non hai subvención, nós non temos los, o gasoil subvencionado, nós o único que temos a, temos unha exención dos impuestos de hidrocarburos, pero non temos a su tal subvención subvención como está dicindo Bruselas en estes momentos, non? Os partidos ecologistas que son os que están metendo os que están metendo esta base que intent, levan anos intentando meter isto para que se traballe menos para sacar moita a flota do mar a flota do mar se está desaparecendo por outras cousas por outras circunstancias que eles mesmos tamén teñen culpa están intentando porque cada semana que pasa, cada mes que pasa estamos vendo que non hai máis que tirar de pedras encima do tallado a un sector, a un sector que é primordial. Esta eliminación da exención do imposto sobre o hidrocarburo suporía pasar de pagar 0,50 euros por litro a pagar máis de un euro, un ascenso que, sumado a outros gastos, non sería soportado por ningunha empresa pesqueira. Mais ou menos estamos pagando con combustible sobre 0,50, 0,40 e tanto, 0,50, depende o do mercado, non? pero o que sería. De outra maneira, pasaríanos dun euro. Estaríamos con os impuestos que nos, que nos querían aplicar, ao sacar esa impuestos do hidrocarburos, pois facía a un euro, un euro e pico. Non? Hai barcos de baixura que barcos pequenos que gastan 400 litros a semana, hai barcos que que bar, barcos do día que están gastando casi 2.000 litros, 1.500, 2.000 litros de combustible a semana, iso depende de como sea o barco, de, depende de como a que oficio se, ande ou non ande, non? Pero, bueno, a parte dos gastos todos cantos temos de, de, de producción, de tanto de, de hielos, de, de, de aparellos, de combustible, de aceites, de, de outras cousas, non traballaríamos máis, non seríamos capaz de pagar os gastos, non quedaría nada para ter un sueldo para, para poder sobrevivir, non? Esta decisión non só afecta a Galicia, senón que afecta a moitos estados membros o que suporía enfrontarse a un problema europeo. Esta decisión afectaría non só a pesca de baixura, senón ao resto de ámbitos do mar. Isto, eh, se si queremos entrar nunha guerra, non entramos nunha guerra realmente nin nunha autonomía, nin nun país miembro entraríamos en toda a Europa, e eh, casi se tendería. Isto é inviable, non hai empresa. Se dixo de, de baixura que son os motores máis pequenos, os que menos gasoil gastan, pero tamén son os que menos ingresos teñen, porque non é o mismo un barco que veña de pescar catro caixas de faneca, que as teña que vender, teña que pagar un sueldo a un mariñeiro ou a dous mariñeiros que teña, seguridade social, e incluso con estes costes tan grandes que sería do combustible, sería inviable, sería a ruína total. E xa non falemos dos que están pagando, pasando ahora, barcos que se dedican a dous e tres meses de, de marea ou, ou máis, que van a rutas moi largas, barcos que temos aquí ao día, como barcos de arrastre que gastan 2.000, 2.500 litros de combustible diarios, iso sería totalmente inviable. Así que, que vayan recapacitando, que vayan pensando o que están facendo ou o que intentan facer para o 2023, pero iso sería a ruína total do sector pesquero. As cofrarías están a traballar co fin de evitar esta medida que suporía un golpe tremendo para un sector primordial para a sociedade, como é o pesqueiro